Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Estou aquí ao colegio que viñe buscar rapaces, pero viñen con tempo e vou mandar aquí un vídeo pos camioneros, hostia, que vienen aí que están en huelga. Estaba escutando no radio aí que dicían, empresas potentes de transporte dicían que non están de acordo, co que non lle dera que pechara e fora a traballar de empleado. É o que queren, os grandes é o que queren, hostia. Os grandes é como a mafia política, cando teñen unha empresa grande, cando é moi grande está no círculo ese da política, que ao final dicen, se estás jodido che damos unha axuda e fora, e non queren pechar e dicen non hai que ir á huelga, non podes ir á huelga se non estás jodido, e despois non vos damos a axuda. Yo pequeno, que ten un camión ou dous ou tres, que é un pequeno que está luchando polo seu pan, está na huelga, jodéndose sin ir traballar e ainda beneficiando a outro, así está montado o chollo, Pero non pensedes que o autónomo que está na huelga está ali porque gana moitos cartos, tal como están os tempos, olvidaivos, está jodido o tipo, E a empresa grande, sabes por que non está jodida? Porque o empleado vaille pagar menos, ainda, vaille pagar cada vez menos, vaille pagar menos, ou vai ter empleados da fora, o tipo vai cobrar axudas, ten choios vos, vai aguantar. O pequeno vai ao carallo, e van desaparecer, as empresas de transporte pequenos desaparecen. Despois pasa o que pasa como a paquetería. Ahora ves, antes dixeche un empleado, se tú dicías a un tipo, antiguamente dixeche a un tipo, tens que ir o sábado e o domingo levar un paquete ali. No, ahora os de Amazon, sábados, domingos, todos os días. Si, vale, que farán 40 ou 50 horas, non sei cantas farán os tipos. A lei dice 40, non sei cantas farán, e non quero saber tampouco. Pero xa van domingos, están por todos lados e vai desaparecer a empresa pequena de transporte, desaparece, quedan eles solos, só se ven furgonetas de Amazon por todos lados. É normal, porque o tipo de Amazon gana moitos cartos e non conoce ele xa non conoce nin a mitad da xente, o que pensais que conoce xente, o tipo ve números, ele importa un carallo, ele ve números. E ao mellor tú se estuvieras no mesmo caso, serías igual. Por iso hai que axudar ao pequeno, Cando desaparecen os pequenos todos, están jodidos, Bueno, estamos jodidos, cando desaparece a empresa pequena, cando me dicen a min, o ver se non se dá pecha. Xa está pechado, así como o meu hai 50.000 pechados, pero nadie se alquila, e logo cando o alquila dicen tipo, me cago un Dios, se supera non me metía autónomo, a maioría dicen iso, pero mira que hai, pues, eu digo por ese mensaje, pois hai xente que está sin chollo, está jodida, sabes, porque hai moitos que a mí me critican tal e cual, pero dicen eu estou jodido tal e cual, que sepas que hai hostia de bares para coller, se non ponte en contacto comigo que che digo de moitos que hai, locales para coller, como se gana moito, sei eu de moitos, e tamén se queres comprar un camión e ir de transporte, hai moito xo de transporte, joder, compra un camión. O que non podemos é, nós todos queremos ser empleados, está ben, que non temos a avaricia de empresarios, criticar ao empresario, que é o que queren os políticos. Tú criticas sempre ao empresario, porque o sueldo non che dá, e realmente non che dá. Non che dá porque estes políticos é todo subir, todo roubar, todos... Se cobras 1.000 euros vanche subir para que vivas jodido, como pois agora que a luz e que o gaseo con todo. Pero a empresa non lle dá para pagarche máis. A grande sí que lle van dar unha axuda para que queden grandes e van desaparecendo as pequenas todas, para que quede o círculo da mafia esa todo que hai grande. E fora. Outro exemplo, os panadeiros. Panadeiros pequenos están desaparecendo todos, Aunque fajan bo produto van desaparecendo, por que? Porque a xente, a economía non lle dá, os supermercados grandes montaron fábricas de pan todas automáticas que non teñen empleados, que son todo máquinas, poden facelo bastante máis barato, venden o produto máis barato e a xente, olvídate da calidad, a xente dice moito da calidad, a xente vai ao supermercado, é o que mira a economía, olvídate da calidad, así pechan os paneiros todos, porque o que subiu a luz e todo non aguantan, o grande vai aguantando porque ten un volumen de ventas, o grande máis grande, o pequeno máis pequeno. Citroën, outro caso máis, sempre está en ERTES, eu sempre que vexo o Faro, Citroën, ERTE, os empleados en ERTE, cobrando unha merda, que antes cobraban pasta, cobraban 1.000 e pico euros, pero en ERTE, que traballando en cadena, están jodidos, de repente ahora van facer unha reforma en unha planta de Marruecos, 300 millóns de euros, jodidos non están, home, é porque van facer en Marruecos, porque os empleados cobrarán 300, 400 euros, eles buscan os resultados, non buscan que tú vivas ben, eles buscan os resultados, o grande máis grande e o pequeno máis pequeno. As empresas de transporte, un tipo que fai paquetería, non tens que fazer un portalibuf e xes un atragador, vamos a unha empresa grande, que a empresa grande, igual non ten nin furgoneta de transporte, contrata a outra empresa, que dice que vai por unha merda o tipo, se está todo, despois chamas a reclamar algo, todo é maquinitas, non falas con Cristo bendito, chamas, oye, eu, con botellas que me rompen, chamas a maquinita,
Tum, tiene que subir una foto, tum, tienes que subir una foto. Quero falar con alguén, no, pulse 1, pulse 2, pulse 3, pulse a cona bendita, estou hasta os huevos de todo iso. Iso é o que vai vir agora, vai ser o futuro. A vida é dura e máis que se vai por, xa vos lo dixo eu, Bueno, camioneros, a ver se ten de sorte, ao final vai estar jodido cho, xa vos lo dixo eu, porque o grande sempre presiona no pequeno, Únicamente me coller os camións todos ali en Madrid e mandalos ali contra o Congreso dos Deputados, todos en fila. Facer o seguro todo riesgo e, sí, como se quedaran acelerados todos e mandalos contra o Congreso dos Deputados. Que sí. O mellor non é má idea. A vida é dura.